As regatas de remo volverán a Vilaxoán a fin de semana. O Club de Remo, xunto co Concello, organizarán a 27ª bandeira Concello de Vilagarcía, unha proba que será puntuable para a Liga Galega de Traiñeiras. Dende o goberno local mostraron a súa alegría por poder realizar unha proba que garante todas as medidas sanitarias. Facer algo dentro da normalidade, recuperar un pouquiño da nosa actividade deportiva, estar aquí para presentar esta 27 edición da bandeira de Vilagarcía, na que xa empeza a ser unha cita tradicional, que tamén, lembremos, aínda que Gelo vai explicar bastante mellor que eu, pero xa é puntuable para a Liga Galega, que se non lembro mal van a ser 12 embarcacións, que hai un premio de unha cuantía pois que considerable, que vai a poñer o Concello, que creo que, se non lembro mal, van a ser 9.000 euros. A principal novidade deste ano é que o club mudará a orientación do campo de regatas. En vez de ter unha orientación pois hacia Cortegada, como viña sendo habitual, pois vamos a ir en dirección suroeste, cara a Illa da Gorma, porque, bueno, nos últimos anos estábamos tendo bastante dificultad, sobre todo cando coincide en domingo pola entrada dos mercantes, e para non ter, pois, non son problemas, sino entorpecer o tráfico portuario, pois decidimos cambiar a ubicación. O club chega esta fin de semana como 7º clasificado da Liga Galega de Traiñas A tras 6 xornadas disputadas. O obxectivo é gañar a súa quenda e agardar un golpe de sorte para loitar pola bandeira. Nos intentar defender a segunda tanda, que o objetivo do club é estar sin pasar apuros para non descender, estar aí pois, na segunda tanda, que che pode dar, pois, como di o alcalde que quere unha bandeira no club, pois, se o dios Eolo se pon do noso lado, pois, todo, se ti fas os deberes, nunca se sabe o que pode pasar. A competición disputarase o domingo a partir das 12:30 no Porto de Vilaxoán. Os equipos competirán en 3 quendas e a orde de saída virá marcada polo resultado da xornada do sábado.